Recordamos, a quen lle toca o material. O equipo xuvenil de ese de Chantada acadou esta fin de semana unha importante vitoria. Impúxose por 1-0 ao Arousa B no Sangoñedo, un equipo que ía un punto por debaixo polo que son 3 puntos importantes, que poñen os chantadinos no 12º posto da táboa. Un partido moi disputado no que os visitantes venderon cara á súa derrota. A verdad que a primeira parte non houve un dominador claro, quizáis eles tiveron algunha ocasión que outra, nós prácticamente non chegamos á portería. De todas formas, encontrámonos con un gol, tivemos bastante suerte, despois dun córner que dou un rexeite a borde da área, Pedro pois, rematou a xogada bastante ben, facendo o gol, bueno, tivemos bastante suerte irnos ao descanso con 1-0. E xa na segunda parte, pois bueno, xogamos bastante mellor, creo que foron os nosos mellores minutos, os 20-30 primeiros. De todas formas, tiñamos que haber matado o partido, porque dispuxemos de bastantes ocasións que non materializamos. Xa ao final do partido, como era previsible, pois eles botáronse encima, adiantaron liñas, costounos un poquinho sacar a vitoria, pero ao final, pois, houve suerte, podemos sacar os 3 puntos. O equipo xuvenil non comezou con moi bo pé a tempada e parece que lles costa coller o ritmo nos partidos. A verdad que sí que nos está costando un poquinho disputar mellor os partidos, sobre todo. Creo que son máis que nada erros de concentración, de falta de intensidade, de en accións puntuais estar un poquinho máis, pois eso, concentrados. Pero bueno, de todas formas, levamos unha liña ascendente en canto a entrenamentos últimamente, estamos entrenando cada vez mellor e bueno, creo que pouco a pouco os resultados van a chegar porque o grupo é bastante bon. E o único que falta é eso, ter paciencia, traballar ben semana a semana e bueno, non creo que teñamos problemas ao final de temporada. O vindeiro partido será na casa do Lérez, un equipo que tamén está en horas baixas, polo que será un partido complicado xa que os dous equipos necesitan seguir puntuando. Ten un puntiño menos que a nós. E bueno, vai ser importante sacar algo positivo dali, sobre todo porque a nivel psicolóxico reforzaríanos bastante, porque levamos, bueno, non sacamos nada positivo dos partidos a domicilio. E máis que nada, pois estaría ben competir ben, como estamos facendo últimamente, pero a ver se sacamos algo positivo, porque a nivel psicolóxico reforzaríanos bastante. Na categoría dos cadetes, os chantadinos seguen líderes a pesar de empatar na casa do Arenteiro a 2 tantos. Os de Juan foron sempre por diante no marcador, pero cumprido xa 3 minutos do desconto, chegou o empate por parte dos locais. Foi un bo partido, non? Xogamos todos ben, pero foi unha pena que nos empataran nunha última xogada, un despiste dun xogador da defensa. Bueno, creo que é unha ocasión que nos empataron, pero foi un bo partido, entón non hai que... A ver, sí, disgustámonos porque non seguimos na mesma linea de ganar todos os partidos sempre, pero tampouco é peor era perder, non? Creo que un empate é bastante xusto. A presión do líder tamén. Sí, bueno, o ano pasado xa estuvamos así de líderes, sabes, os de segundo ano, entonces non creo que fora tanto como eso, pero, bueno, non sería tanto aí a presión. Sería máis os nervios por o partido, en plan, sabemos que é un rival difícil de intentar afrontar da mellor maneira posible. O vindeiro sábado mediranse contra o Barco no Sangoñedo a 6:15. Rival que está bastante ben posicionado no que sería na parte de arriba da táboa, entonces esperámonos un partido bastante complicado. Ainda que haberá que traballar ben agora por a semana e daremos a fronte ben. Os chantadinos seguen líderes con 13 puntos, acadando 4 vitorias e un empate.